A Xunta chega máis de 65.000 euros ao Concello de Outes para mellorar o complexo deportivo municipal. As actuacións de renovación e mellora contan cun orzamento superior aos 72.500 euros e teñen previsto acabalas antes de fin de ano. O conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, e o alcalde de Outes, Francisco Calo, asinaban hoxe un acordo de colaboración para mellorar as instalacións do complexo deportivo municipal da Piscina. A Xunta chegará 65.000 euros, o 90% do orzamento total, que supera os 72.500 euros. Desde logo queda claro que é unha instalación prioritaria no ámbito do deporte, e desde logo nós considerábamos que apostar polo deporte pasaba por apostar tamén pola piscina municipal. E, bueno, con este convenio que se vai a facer é unha inversión duns 73.000 euros aproximadamente. As melloras previstas inclúen a renovación da maquinaria do ximnasio, a instalación de elevadores para persoas con mobilidade reducida e a mellora do sistema de climatización. O proxecto ten previsto finalizar antes do final de ano. Considerábamos que era necesario esas melloras na instalación e desde este goberno do Concello de Outes se dixemos que o deporte iba a ser unha aposta clara. Sabemos que detrás do deporte hai uns valores como o sacrificio, o compromiso, o esforzo e, bueno, desde logo tamén hai o ámbito da saúde. Por lo tanto, dixemos que iba a ser unha aposta clara deste goberno e creo que queda máis que patente con esta inversión que vamos a facer agora nunha das instalacións máis prioritarias que temos no noso concello. Estas actuacións forman parte do compromiso da Xunta de Galicia de apoiar os concellos na mellora dos servizos públicos e na promoción dunha vida activa entre a poboación. Neste sentido, o complexo deportivo de Outes converteuse no servizo básico para o benestar dos veciños, ao ofrecer un espazo de acceso á práctica regular de actividade física. É unha aposta clara e segura do Concello que o tiña moi claro dende o primeiro día, non? Eu creo que foi unha necesidade expresada dende o principio. Buscamos a fórmula e tamén buscamos un pouco, no momento que tiñamos orzamento, levámoslo a cabo. A verdade que é unha satisfacción que ter alcaldes que crean que a aposta polo deporte merece a pena en todos os sentidos e, dende logo, vamos a seguir axudando, non? Como deixábamos reflexado fai un intre no propio libro de firmas do Concello. A Xunta tamén está a desenvolver outras actuacións en Outes este ano, como melloras na accesibilidade da antiga escola unitaria e o impulso de programas de protección ambiental. Este novo investimento súmase aos máis de 1,7 millóns de euros destinados ao Concello nos últimos anos, demostrando o compromiso do Goberno galego co desenvolvemento local e a mellora das infraestruturas.